A Alianza polo Emprego da Deputación dos Concellos insertará a máis de 500 desempregados en profesións de futuro. Nuns minutos ofrecemosles máis detalles sobre esta nova. Antes, vemos o resto dos contidos no sumario. Lugo foi esta semana a sede da terceira edición do Congreso Internacional Foresat. Descubrimos as últimas tecnoloxías para a mellora da xestión forestal. Os médicos de cirurxiáns do mundo saban o ano a centos de africanos. Hoxe coñeceremos como traballan. Centos de pacientes cardíacos de toda España están a realizar o Camiño de Santiago, promovidos pola Fundación Española do Corazón en colaboración coa Deputación. A queixería Viralbeza Catador produce un dos mellores queixos de España con denominación de orixe San Simón da Costa. Nuns instantes amosámosles o seu proceso de elaboración. O Centro de Artesanía e Deseño de Lugo empezará 12 obradoiros na súa programación de outono a finais deste mes. Co arranque do novo político, o equipo de goberno provincial puxo na mesa unha nova medida de cooperación cos concellos. Falamos do Pacto Provincial polo Emprego, un ambicioso plan formativo que insertará a máis de 500 desempregados lugueses nos sectores laborais con máis proxección de futuro. O programa dotado de 4 millóns de euros está financiado nun 80% polo Fondo Social Europeo e o 20% restante pola Deputación. Alcaldes e técnicos municipais abarrotaron o Salón de Actos do Pazo de San Marcos para coñecer as liñas básicas do ambicioso programa formativo co que a institución pretende paliar o desemprego nos municipios da provincia. Conseguir que 540 persoas de toda a provincia reciban formación especializada, formación que sirva para os novos postos de traballo que non son os de fai 10 anos, que son os que agora a xente require nestes tempos. A oferta formativa centrarase naqueles postos de traballo con maior proxección de futuro. Segundo un estudo realizado polo Instituto Lucense de Desenvolvemento Económico e Social dependente da Deputación, algúns destes nichos atópanse en sectores como o sociosanitario, a asistencia a maiores e dependentes, o hostaleiro e o turístico. Vamos a apoiar, evidentemente, a formación clara, a formación nítida, unha formación con experiencia contrastada, para que os beneficiarios destes cursos podan ter realmente unha posible oferta de calidade, unha oferta que lles garante o futuro e unha oferta que realmente tenga debilidade. O organismo provincial financiará 45 cursos dirixidos a todos os concellos a gasto de Lugo por ter máis de 50.000 habitantes e contar co seu propio plan. A formación completarase con titorías personalizadas, prácticas reais en empresas e o desenvolvemento de actuacións de apoio ao autoemprego. En total, a formación suma máis de 15.000 horas teóricas e 60.000 de prácticas. Ademais, todos os despregados que participen nos módulos tanto de formación como de prácticas percibirán unha contía mensual non superior ao 75% do IPREM, o que equivale a uns 400 euros. Queremos, de unha forma, dirigir o mundo empresarial, dicéndolles que realmente o que queremos é buscar un contacto co mundo empresarial. O que se trata é de dar formación eficaz, eficiente, e que, de alguna forma, esta xente teña futuro no mundo empresarial da provincia. Cada concello disporá de 3 oficinas técnicas distribuídas polo norte, centro e sur da provincia, que abrirán as súas portas este mes. Por iso, a implicación de cada un dos municipios será fundamental para que este pacto sexa realmente efectivo. Ao final do encontro, os alcaldes calificaron o programa de forma moi positiva. Creo que vai especialmente dirixido a persoas que teñen dificultades para incorporarse á vida laboral. Esperemos que por lo menos sexa así e na situación económica que atravesamos todo que sexa contribuir a xerar emprego e asentar poboación, pois nos parece fantástico. Crea empleo, xente desempleada. Temos moitas, e se fan uns cursos e se crean os empleos, pois é un gran beneficio para todos. Hai xente que está moi interesada en facer cursos, sobre todo de atención sociosanitaria, de dependencia, de esas áreas que sí que nos parece moi adecuada para o momento que vivimos. As inscricións poderán realizarse nas dependencias do concello que corresponda e non iludes tamén ata o 30 de outubro en horario de oficina de luns a venres. Ademais, a principios de outubro, a institución estreará na súa web o primeiro portal de emprego provincial, unha ferramenta similar ao Infojobs que fará de intermediario entre as empresas e os demandantes cualificados.
Lugo foi esta semana a sede da terceira edición do Congreso Internacional Forestsat. Durante 4 días, unha trintena de expertos e investigadores de todo o mundo debateron sobre as técnicas máis avanzadas para a mellora da xestión forestal e a planificación territorial. Este aparato con forma de helicóptero preséntase como o último grito en tecnoloxía para a mellora en materia de xestión forestal e planificación territorial. Trátase dun sistema novidoso que permite dende o aire e en tempo real a obtención e transmisión de información exhaustiva sobre o territorio, converténdose na ferramenta ideal para solventar situacións de risco de incendios ou inundacións nos montes. Este foi o tema sobre o que versou a 4ª edición do Congreso Internacional Forestsat, celebrado en Lugo pola Universidade de Santiago e o Centro de Investigación Forestal do Reino Unido. O obxectivo é de facer que os espacios forestais que constitúen o recurso natural máis importante que temos en Galicia sexa sostible no tempo, viable económicamente, e no momento que academos un equilibrio entre as dúas situacións, estou seguro que acabaremos ca maioría dos problemas. A extensión da masa forestal en Galicia ocupa máis da metade da superficie de todo o territorio galego. A aplicación destas técnicas baseadas en controis remotos serían claves para a preservación dos nosos montes. A xente que traballa facendo o traballo de campo sabe a necesidade que hai pola propia dificultade de movimento a nivel do sol, a necesidade de traballar con sistemas de control remoto. Prestixiosos investigadores dunha treintena de países e autoridades do ámbito galego e lucense asistiron a este encontro internacional que ten como antecesores como Edimburgo, Estocolmo ou Montpellier. Pode beneficiar moito o tema dos incendios forestais, que é unha plaga que temos na nosa sociedade. Por lo tanto, moi agradecido e moi contento de estar aquí, moi agradecido con todos os que fixeron este enorme esforzo por traer este congreso ao Lugo. Durante os 4 días, expertos en materia forestal presentaron as técnicas máis avanzadas de teledetección e debatiron sobre os beneficios de futuro que a aplicación da tecnoloxía suporá cara a un modelo económico sostible.